Y las vacunaciones. Me parece casi de lo más importante. La especial atención a la reproducción indiscriminada. En la ley está prohibida. Oiga, usted téngalo bien, pero es que además le ponemos una multa, porque sabe que no puedo, de 2 casos de personas que acumulan. Hablo de personas corrientes, claro, en zonas rurales, ¿no? Porque un piso bendito, o sea que no hace falta nada, que se ve claramente, que sí que creo que podría tener un encaje, pero creo que debería de estar, se da cuenta y entra ahí. Esto es público y notorio también, se cree que da igual, y entonces ahí entramos en el terreno de la impunidad, que ya es en las ocasiones realmente trágico. O sea, todavía seguimos encontrando recién. Vimos de facer unha xuntanza con 15 protectoras de animais, que son as que están rexistradas no rexistro oficial da Xunta de Galicia, en primeiro lugar para darlle as gracias por o seu esforzo que fixeron ao largo da pandemia do COVID-19, porque houve moita xente que estaba confinada, non podía sair a pasear os seus animais de compañía, sobre todo os seus cans, pero tamén houve un elevado número de abandonos e gracias a estas protectoras, bueno, pois eses animais non sufriron tanto. E, por outro lado, dende o ano 2018, da aprobación da Lei de Benestar Animal, avanzouse moito, temos unha das millores leis, sin dúbida, para protexer os nosos animais, pero hai que seguir afondando neste ámbito e, polo tanto, ata o día 10 de xullo está a disposición de toda a sociedade, pero, sobre todo, queremos contar cos que viven en primeira man a situación dos animais para que fagan as súas aportacións ao Regulamento de Benestar Animal. Un regulamento que nos imos centrar en varios puntos, entre eles está as condicións mínimas hixiénicos sanitarias que ha de ter un animal e que ha de cumprir o seu dono cando ten un animal de compañía. Ou, por outro lado, tamén o transporte, como ha de facerse o transporte dese animal de compañía. Outro dos puntos fundamentais tamén é o regulamento dentro do ámbito que se consideran pequenos refuxios que veñen a ser como pequenos núcleos zoolóxicos. Polo tanto, a contribución que poidan facer é fundamental. Ter un animal de compañía é dar vida, dar cariño, e sabemos que, ademais, psicolóxicamente son fundamentais en moitos dos casos, pero tamén entraña unha responsabilidade que ten que ser de todos, tamén das administracións, motivo polo que queremos seguir avanzando neste eido e queremos que a contribución veña dende a sociedade e, sobre todo, dende as protectoras. Bueno, pois, en primeiro lugar, como xa fixemos antes, lle transmitimos as gracias á Conselleira e á Xunta de Galicia por acordarse das protectoras. Non só foi unha axuda material, é que tamén moralmente saber que se acordan de ti, que non eres inexistente ou invisible, é importante. Isto, polo menos a nós, non o fixeron sentir cando recibimos a comunicación de axuda e posteriormente a axuda, tanto de comida para animais como de protección para as persoas. Despois, en segundo lugar, en cuanto ao regulamento, creo que é necesario, a lei é unha boa lei, o dixen desde o principio, sigo pensando, pero ao mellor é necesario clarificar algúns puntos para que sexa máis precisa. Ademais, como xa lle transmitimos nesta reunión á conselleira e á directora, poñer algo máis de medios materiais para que se podan chegar a cumprir, porque si a lei é boa é indudable, pero se non hai medios para que se leven a cabo e se tramiten as irregularidades, as denuncias, o que sexa, pois non sirve de moito. Por lo tanto, o regulamento é necesario, é xusto necesario, e despois ampliar medios materiais para que se poda cumprir o que ese regulamento e o que esa lei establecen.